Noites a todos e a todas. Empezamos comezo esta sesión extraordinaria do pleno convocado para o día de hoxe, 29 de setembro de 2021. Empezamos todos co punto número 1, que sería a aprobación da ata da sesión do pleno do Concello que tivo lugar o día 8 de setembro de 2021. Que nos foi remitida a todos e que procede si queremos aprobar. Entonces, dou a palabra ao portavoz de veciños por si quere facer algunha puntualización ou aclaración sobre a mesma. Hola, sí, boa tarde. Nós si vamos a votar a favor da acta, pero si queremos facer 4 apreciacións. En primeiro lugar, pois recordarlle que sei que se responde por escrito sobre a retirada dos blocos de formigón do campo da festa de Boqueixón despois de telo solicitado nos 2 últimos plenos, e nas cuestións formuladas por Iván e Iris hai 3 incorreccións. Preguntouse polos proxectos de saneamento pendentes e non só polo de Donas, como aparece na acta escrita. Fálase do contenedor do cementerio de Noente na acta escrita, cando tería que decir Ledesma, e non aparece nos títulos da acta, na escrita, estou me referir sempre, a cuestión sobre os viais que arranxaron neste verán, e seguimos agardando pola resposta por escrito desta cuestión que fixo Iván Eiris. Ainda así, con estas 3 apreciacións que supoño que se poderán meter na acta e que rogamos que fagan contestación das cuestións que plantexamos, vamos a votar a favor. Por parte do Grupo do Partido Popular tamén vamos a votar a favor da aprobación da acta do pleno anterior. Xavier, a que te refires cando vencías dous viais? Perdón? De Iván, que é o que faltaba? O dos viais, a cuestión que fixo Iván sobre os viais que arranxaron neste verán. Non. Aparece non aparece na acta, non? Non, por eso que estaba pensando que non, aquí non aparece, non. Non aparece na escrita e sí que fixo a pregunta. Entonces, pues, solicitar resposta e máis a... Vale, correcto. Moi ben, entón aprobamos a ata con esas puntualizacións. Vamos, creo que aprobámola por unanimidade. Entón, pasamos ao segundo punto da orde do día, que sería... ¿Por que votar? Bueno, vamos, votamos. Votos a favor da aprobación da ata? Votos en contra? Non hai ningún, unanimidade. Entón, punto número 2 é días de festa local de carácter retribuído e non recuperable para o ano 2022. O 14 de setembro de 2021 entrou aquí no registro do Concello unha proposta do calendario laboral para o ano 2022 da Xefatura Territorial da Coruña, da Consellería de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia. O que se di, conforme o artigo 37.2 do Estatuto dos Traballadores e o artigo 46 do Real Decreto 2001/1983 do 28 de xullo, polo que se regulan as xornadas de traballo, as xornadas especiais e os descansos que literalmente di. Serán tamén inhábiles para o traballo retribuídos e non recuperables ata 2 días de cada ano natural con carácter de festas locais que por tradición sexan propia de cada municipio, determinándose pola autoridade laboral competente a proposta do pleno do Concello correspondente e publicándose no Boletín Oficial da Comunidade Autónoma e, no seu caso, no Boletín Oficial da Provincia. O órgano competente para aprobar os ditos días inhábiles para o traballo retribuídos e non recuperables é o pleno do Concello. Proposta deste equipo. Primeiro, aprobar como día de festa local de carácter retribuído e non recuperable para o ano 2022 no Concello de Boqueixón os seguintes: 1 de marzo de 2022, que é martes de entroido, e 26 de maio de 2022, que é o día da Ascensión. Comunicarlle este acordo presente
á Xefatura Territorial da Coruña na Consellería de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia e aos representantes dos traballadores municipais. Este equipo de goberno decidiu manter os mesmos días se refieren a días de festa, igual que o ano 2021, porque, por un lado, temos que o 22 de xaneiro, que segue San Vicente, é un sábado, entón, volver a voltar a poñer o 22 de xaneiro como festivo local, pois, entendemos que non sería unha cosa moi lógica. Entón, decidimos manter os mesmos días. O martes de Entroido é o día da Ascensión, que xa ven a Ascensión xa en moitos anos que levamos facendo festivo. O martes de Entroido pois coincide tamén San Vicente con sábado, que o cal manterase igual a tradición de facer a recepción oficial no Concello e os actos festivos que se fan habitualmente con San Vicente, co día do patrón do Concello. É así, adaptamos este acordo. Ten a palabra o portavoz de veciños de Boqueixón. Ben, para a próxima, se podes acercar un pelín o micro, eu escoito como moi lonxano, así que é difícil de seguir o que está dicindo o alcalde. Mas, bueno, con atención, pillamos a argumentación. Nos vamos a esternos neste punto, mas apreciamos cousas que son difíciles de entender. Moi brevemente, apreciamos que na proposta do SMAC se recorda que o Concello lles deberá remitir a proposta antes do 1 de setembro e manda o SMAC o oficio o día 14 de setembro e o Concello asina o mesmo 16 de setembro, levando ao pleno hoxe que é 29 de setembro. Ou me explican o das datas ou é moi difícil de entender? Eu entendo que debe ser o 1 de novembro, pero non... 1 de outubro. Vale. Vedes que está asinado, que non se fixe ninguna trampa nin cartón. Eso veo con esa data así, entrada aquí o firmado o día 14 de setembro, e fora do 1 de setembro, a efectos de notificar, é 1 de outubro. Sí, que é difícil de entender, porque mandan un propio oficio o día 14 recordando que hai que facelo o día 1 de setembro. Vale, se é un erro, entendémolo. En segundo lugar, aínda que como grupo municipal nunca tivemos un posicionamento moi rígido sobre o tema dos festivos, o que sí que votamos en falta no Concello de Boqueixón é que exista un criterio. Voume explicar así a bote pronto do que vemos nos concellos da comarca. Pois, por exemplo, nos concellos de Silleda e Lalín escollen festivos locais o luns despois das festas grandes do Concello. É dicir, se alguén pode apagar o micro que me escoito con retardo, se estou... A ver se ahora ben, perfecto. Nos concellos de Silleda e Lalín, como decía, son o luns despois da festa grande do Concello. Ese é o criterio, non? No caso de Silleda, o luns despois da festa da empanada e o luns despois da salita. E en Lalín creo que é o luns despois da festa do cocido e o luns despois da semana das festas patronais. Vamos a ver, este concello escolle, bueno, pois ten ese criterio. En Santiago escolle a Ascensión, que é o día de festa, e o día de San Roque, que é o patrón de Santiago. En Vedra fan o día do patio e o día de Santa Eulalia, que é o día da patrona da parroquia da cabeceira do Concello. E aquí non vemos ese criterio, máis alá de que sexan os profes do TPI os que lle veña ben, non vemos certo criterio. E ademais, ainda que nos vamos a ser, si queremos deixar constancia do malestar que hai, sobre todo nos veciños da parroquia de Boqueixón, con que o día de San Vicenzo non sexa día festivo local, e así non lo transmitiron pois bastantes veciños. Como que? Sí, bueno, por parte do grupo do Partido Popular, en resposta a argumentación
complementación que acaba de facer Xavier, bueno, pois temos que decir que a ver, cada concello pois terá os seus criterios á hora de escoller o festivo local. Todos son moi discutibles moi defendibles. No caso de Lalín, como vostede di, escolle o festivo o día seguinte ás festas patronais e a festa do cocido, que afecta ao núcleo urbano de Lalín, pero Lalín ten 45 parroquias. Supoño que as 44 parroquias restantes ao mellor non están moi de acordo con ese criterio, non? Por eso digo que todo é moi discutible. No Concello de Boqueixón, hasta donde eu recordo, pois viñase celebrando como festivo o día 22 de xaneiro, patrón da parroquia de Boqueixón, San Vicente de Boqueixón, e tradicionalmente tamén se ven celebrando ou escollendo como festivo local o día da Ascensión. Isto cambiouse fai 2 anos, pois porque o 22 de xaneiro non era un día que por decirlo de alguma maneira servise ou fose aproveitado polos veciños de Boqueixón, que na súa maioría traballan fora, si é aproveitado polos xubilados, e por parte deste equipo de goberno o que si se fixo e o que si se vai a seguir facendo é mantendo todos os actos oficiais do día do patrón de Boqueixón, tanto a recepción oficial no Concello como a actuación da banda na medida en que se poida debido á pandemia. Esperemos que xa para o ano 2022 as restriccións ou a normativa vixente non lo permita. A Corporación Municipal seguiu asistindo aos actos religiosos que se celebraron na parroquia de Boqueixón ese día, e para nada estamos discriminando, entendemos que estamos discriminando a parroquia de Boqueixón con esta decisión. Síguense mantendo exactamente os mesmos actos. E o criterio do día da Ascensión, pois creo que hai moita xente que traballa en Santiago ou que ten o seu centro de traballo en Santiago e tamén se ve beneficiado por isto, e moita non só os profesores do CPI do Forte. Entonces, bueno, tampouco, ou tamén votamos de menos que ao mellor o grupo de veciños pois faga unha proposta neste sentido, porque é moi fácil tamén criticar, pero as alternativas que nós as levamos estudiado ou as levamos debatido en varias ocasións tampouco están moi claras, non? Tratándose de festivos e de santos, o que non queremos é desvestir un santo ou vestir un santo para desvestir outro. Non sei se o alcalde quere engadir algo a isto. Para copiar con outros concellos, evidentemente, nós aquí o Día de Ascensión xa é un festivo que se está collendo, levamos xa moitos anos collendo este festivo. O de San Vicente veña da moito atrás. Evidentemente, agora coincide que este ano no que estamos, 2021, que foi o ano primeiro que se cambiou de día festivo, por coincidir que estábamos en pandemia, non se iban a poder facer ningún tipo de actividade, digamos, ao nivel que se facían os anos anteriores. Entonces, por eso se decidiu facer o día de coller o martes de Entroido. E aquí realmente un día de festa grandes como hai en outros concellos que teñen os días moi específicos. Aquí en Boqueixón non temos digamos, non hai unha parrón que únicamente poñamos cando hai o ano que hai a festa da filloa, pois é que a festa así, digamos, que reúne máis xente, porque hai moita xente del Estado que traballa ese día todo domingo na festa, e ao mellor, pois, o luns lle vería ben que fose festivo, pero tampouco non, na maior parte das veces a xente que está traballando, colaborando, non traballa precisamente en Boqueixón, senón que ao mellor traballa fora de Santiago, outro concello, entón non vai a ter ese día, digamos, festivo, vai ter que traballar igual. Entón o que se trata é de darlle un día no cal pois podamos todos os que seamos pais ou tal, poden ter os nenos que dan como no martes de Entroido, que xa coincide sempre que os nenos están na casa porque non teñen escola, pois aproveitar que poidan disfrutar con nenos, pois ese de, normalmente se hai a cabalgata de carnaval en Santiago, pois a poder acudir a ela, ou se fixese algunha cabalgata aquí, digamos, en algunha parroquia do concello. Por eso se tratou de optar neste caso no que San Vicente coincide, este ano, por exemplo, vai coincidir, ou no 2022 vai coincidir en sábado,
pois vanse facer igual os actos festivos de sempre, de homenaxe ao patrón que é San Vicente, e aproveitar o martes de Entroido pois, para ter un día festivo para as familias, igual que o día da Ascensión. Entón, realmente as motivacións son esas, non é unha motivación de ter que quitarlle un festivo a un para darlle outro, porque eu tamén tuve queixas, eu son o que realmente posiblemente o que máis perda aquí con este cambio sea a nivel personal, son eu que son o que teño que digamos máis facerlle frente ao que as críticas dos veciños. Non é con motivo de que me agrade moito eso, pero hai veces que hai que facer determinadas tomar algunha decisión, neste caso, pois non nos fixamos con ánimo de perxudicar, neste caso, a parroquia de Boqueixón, que é unha parroquia tan importante como calquera das outras. Bueno, algunha palabra máis? Un segundo, quero incrementar non unha crítica, simplemente o que si quero deixar claro que eu non comparto do Concello de Lalín, como me decía o portavoz do PP, eu simplemente non é que o comparto, nin eu nin nadie do grupo, simplemente é un criterio. E aquí non vemos ese criterio. Pódenos valer os 2 días estes coa explicación, sempre cando se xan os 2 días e o pro ano que venga pagamos o mismo, que non andemos bailando. E en segundo caso, a argumentación de facer a extensión, o alcalde se o explicou ben, pero por a voz sí que creo que se deslizou un pouco, de facelo festivo, porque a xente traballa en Santiago, precisamente o festivo afecta a xente que traballa en Boqueixón, e ademais, a Santiago xa día festivo. Pero non quero entrar en polémica por este punto. Procedemos entonces á votación deste punto. Votos a favor? Creo que había abstencións. Ángela, ti votas a favor ou absteste? E votos en contra creo que non hai ningún. Cambiei o orden de... E agora pasamos entonces ao punto número 3, que é Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos pos máis 2021. E realmente é un complementario. Sí, no, pero creo que se pasó por error. Que porque primero aprobamos el modificado, por eso que estaba incluido ahí como complementario. Y el complementario va a adicionar. Modificación do proxecto técnico da obra mellora do viario de Monte a Igrexa de Ledesma e outros pos máis 2021 complementario. Esta modificación ben motivada porque a Diputación nos obriga a presentar un modificado porque a AXI, a Axencia Galega de Infraestructuras, neste único caso, porque tuvemos máis obras que entroncan na carretera na AC960, nos obriga a incluir no proxecto que os últimos 5 metros ou 10 metros de entronque a carretera deles, da Xunta, se fagan aglomerado. No proxecto non iba ese cacho como aglomerado, entón, neste caso, a Diputación nos obrigou a modificar o proxecto. Entón, traese esta pequena modificación que supón un incremento que son de 700 ou 800 euros máis os impostos a pleno. O proxecto non cambia, solamente eso. No último tramo, no entronque entre a carretera municipal e a carretera da Xunta, ese entronque hai que facelo en aglomerado. Entón, propoño ao Pleno do Concello aprobar o modificado do proxecto técnico da obra mellora de firme do viario de Monte a Igrexa de Ledesma e outro
pós máis 2021 complementario. E segundo, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Adicional 2/2021 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, solicitando a aplicación do resto da maior achega provincial asignada non utilizada na primeira fase, aos investimentos financieramente sostibles que se indican a continuación e aprobar os correspondentes proxectos de obras ou pregos das subministracións. O proxecto de mellora do firme de viario de Monte a Igrexa de Ledesma e outra, financiamento dos investimentos, pois, con cargo á Diputación 4.610,77 e con cargo ao Concello 32.721,95, sendo o orzamento total de 37.332,72. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e sermidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Cuarto, declarar que o Concello ten crédito e de ser o caso que se compromete a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal aos investimentos financieramente sostibles incluídos na segunda fase do POS máis adicional 2/2021 se o Concello voluntariamente realiza algunha achega ao seu financiamento. Quinto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación dese Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada se este se produce efectivamente. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social na que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E o oitavo, facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Paso a palabra ao portavoz de veciños de Boqueixón. Ben, nos vamos a seguir o mesmo sentido do voto que fixemos no seu día cando se votou inicialmente o POS, que foi a abstención, e basicamente a argumentación era que non nos gustaba o POS porque se trataba todos de proxectos de mantementos de pistas e que non se deberían considerar estes mantementos investimentos. Entendemos o cambio motivado por un informe desfavorable da Axencia Galega de Infraestructuras non tronque do Forte, iso que se pon por aí en algún sitio do informe. Ata aquí nada que dicir, simplemente que no expediente non se inclui o informe ese da Axencia Galega de Infraestructuras que pensamos que se debería facilitar. Pero a proposta do Concello, e non é a primeira vez que pasa, non hai por onde collela. E voume a explicar, pero brevísimamente. E sigo-me escoitando con retardo, por eso igual parece que tatexo. En primeiro lugar, queremos facer referencia ao último parágrafo do informe de fiscalización da Secretaría, asinado pola Secretaría, na que se vai constar que é preciso unha maior antelación na posta a disposición dos servicios técnicos, económicos e xurídicos do Concello os proxectos que integran o POS para unha correcta tramitación do plan. E temos que estar de acordo con esta aseveración vista a tramitación. Porque unha vez convocado o pleno hai que mandar un modificativo de proposta porque se detectan erros. O proxecto modificado varía 661,72 euros, pasando dos 36.671 euros do proxecto inicial, aprobado no pleno extraordinario do 3 de febreiro de 2021, cando se aproba inicialmente os plus, aos 37.333,72 euros. Por lo tanto, o incremento, como dicen, é de 661,72 euros. E, porén, no informe de vida útil o técnico do estudio técnico gallego di textualmente: en todo caso, a ejecución das obras contempladas no proxecto non presupón en ningún caso aumento algún dos gastos, senón todo ao contrario. Os gastos anteriores son consecuencia da existencia da infraestructura e as obras contempladas reducen sustancialmente os gastos de mantemento. En que quedamos? É que non, de verdade, ou mo explican
ou deixan o palme nas cousas, é que non hai outra opción. Eso me parece que non vi. Posiblemente non hai, digamos, evidentemente o proxecto claro que vai, que hai unha diferencia, hai un incremento na partida porque o aglomerado é o precio é distinto ao precio do triple riego, que é o que tiña metido ese trozo de carretera, pois aumenta ese sobrecoste. Posiblemente para o Concello non lle vai a supoñer máis gasto porque supónse que haberá unha baixada, entón realmente non vamos a ter maior sobrecoste, me refiero, para o Concello. Pero, evidentemente, o proxecto incrementase nun coste porque, xa che digo, o aglomerado é máis caro que o triple riego. Eso xa, de por sí, sabémoslo todos. Entón, eso, pois sí, que será un erro por parte do informe técnico. O problema destas cousas é igual que o da conta xeral, que tomamos un acordo ou podemos tomar exactamente o acordo contrario, porque hai papeles para todos os puntos. Entón, somos como a manquiña, lo mismo te digo unha cosa que te digo la outra. O sea, revisen un pouco revisen un pouco a documentación aos expedientes plenarios. Non encontro aquí onde. O que link do informe de vida útil do Estado galego está na página 2 dese informe. Arriba no último párrafo solo que hai na página 2. Pero claro, se aumentan os gastos, ou se aumentan. Non hai... E non lá aumentan e noutro non. E é un informe técnico. Xavier, en que na páxina 2 do informe técnico dis? Sí, que ten dúas páxinas. O informe de vida útil. Fases, lotes, estudio xeotécnico, actitud urbanística, competencia do redactor e outras cuestións. É un documento de dúas follas que ven co logo do Estudio Técnico Galego de Pablo Blanco Ferreiro, que pon aí presuposto total 36.671,00 euros. Que ademais ven coa cantidade inicial, non coa... No, teño acta de replanteo previo. Está firmado en setembro, o sea, que é da hora. 24 de setembro está firmado. Pon Boqueixón setembro de 2021. No, entonces eu non tengo. No, non tengo. Bueno, este non ten firma digital. Ah, sí, está firmado digitalmente, sí, sí.
Xavier, o que se está referindo, entendo eu, que non redacteu o informe, non é a un aumento do coste do proxecto, sino a un aumento dos gastos do Concello no mantemento das vías. É o que se está referindo, estamos falando da sostibilidade do sistema. Sí, pero de todas formas no presuposto total o encabezamento pon 36.671 euros. O sea, estás referindo a outro proxecto. O inicial, non a... Aquí sí que aquí hai un erro, non, aquí os 36.671 é un erro que ten, nada, eso hai que falar con ele que o cambie. Pero o resto do informe vai sobre iso. E Xavier, creo que o informe de estudio técnico que se equivoca, se é no presuposto total, que son 37.332,72. Porque despois, eu creo que no que se refere despois toda a información é que con estas obras o que non se vai a incrementar ningún os gastos, senón que ti un cacho que aglomerado normalmente vai a redundar en menores gastos incluso para o Concello, porque vai a ter menos gastos de conservación, porque supónse que o aglomerado durará un pouco máis que o triple riego. Entendo que debe ser, non presupón en ningún caso aumento algún dos gastos. Por iso fala de senón todo o contrario. Textualmente, en todo caso, a execución das obras contempladas no proxecto non presupón ningún caso aumento de algún dos gastos. A execución, non o mantemento, nin outras cousas que se fala del na outra, pero di que a execución non presupón aumento algún dos gastos. A execución é a execución. Non é mantemento nin conservación, é execución. Eu creo que hai cortas pegas e despois é que non hai ningún tipo de cribado en todos os servicios. Supoño que será, e aí volvo outra vez ao que se manifesta no informe da Secretaría, de que presentades todos a matar de male arrastre con cortapegas e ten os seus problemas. Entón, masticar un poquinho máis as propostas. E non é a primeira vez que pasa no Concello. E non pode pasar. Bueno, pois o feito de que haxa un erro nun informe técnico creo que non afecta a ningún dos 8 puntos que se van a aprobar ou que se van a votar neste acordo. Polo tanto, desde o Grupo do Partido Popular consideramos que debemos votar a favor desta proposta de acordo. Eu propoño xa que non teñen a coisa pleno, con que votan o que queren, lo entenden, pois non las traigan, xa, que non o tempo. É igual, un informe técnico non vale máis, non vale, perfecto. Non me cabreo. Que quede constancia que o que dixo que un informe técnico non valía para nada foi o señor Canaval, non eu, Bueno, entonces... O señor Canaval non me vota por a proposta. Nin a fixo, nin a redactou. Nin do equipo de goberno. Neso ten razón. Fora do equipo de goberno, tuver dedicación exclusiva ás propostas do pleno e ás ler, tanto menos as propostas do pleno.
E xa dudo a que se dedican as 3 dedicacións exclusivas do Concello, que se imos así as están directos, xa digo así tamén. Algunha cousa máis? Porque agora creo que as últimas palabras sobraron por parte dun lado, máis ou menos por parte do outro. Xavier, mira, Sí. é certo que hai un error arriba no orzamento total, pero este punto 4 está falando da previsión dos gastos referidos á vida útil. Entón, neste último punto, o que che está dicindo na parte de atrás é que, en todo caso, a execución das obras non presupón en ningún caso aumento dos gastos do que vai a ser os mantementos. Está che dicindo, fíxate, no anterior, dice, non se prevén gastos derivados da intervención durante a vida útil. Apertura de cunetas. Se prevé que haya que facer unha limpeza anual das mesmas para manter as condicións. Non está falando do aumento de gasto da execución do proxecto, sino que a execución do proxecto non aumenta o gasto de mantemento da vía. Porque é un informe neste apartado sobre o tipo de actuación e a vida útil e o que sexa unha inversión financieramente sostible. O sea, non se está referindo ao aumento do proxecto, sino ao aumento dos gastos do Concello en mantemento das vías. Que non este todo ben expresado que debería? Pois pode ser, estou de acordo. Pero non se refire ao coste do proxecto, refírese ao coste para as arcas municipais de mantemento durante os anos de vida útil. É dicir, durante os vindeiros 5 anos, creo que pon en algún sitio. Sí, 5 ou 10 anos. Bueno, vamos entonces para proceder á votación da aprobación ou non desta modificación do proxecto técnico. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 4 abstencións. 7 votos a favor. Entón, apróbase por 7 votos a favor do grupo do goberno e 4 abstencións esta modificación do proxecto. Antes de acabar, disculpade polo torno desta última, pero hai cousas que realmente me cabrean e non entendo. Por miña parte, disculpas aceptadas. Igualmente. Entón, como non habendo máis puntos que tratar, pois entón levantamos a sesión. Moitas gracias a todos. Ata a próxima. Creo que imos ter un pleno, creo que para o tema da conta xeral. Para cando era? Para o día 6. Para o día 6 de outubro. Creo que é preciso para o pleno da conta xeral. O sea, mércoles que ven.